Vicente Risco. Eu onte, despois de gravar aquel vídeo, fun para a cama e acordoume un relato de Risco que aínda que a min tamén me dicía algo, pero tiven que volver varias veces sobre del, que eu creo que el aquí fala do inconsciente colectivo e dese pensamento arquetípico de Carl Jung, que eu xa lera e cando chegou ao libro das horas, antes de que se traducise xa, atopo en Risco esa maneira risquiana de dicilo, que é fabulosa. E o relato é Libros de vento. Escribiu Risco: o imaxinario é un mundo tan mundo como o mundo real. É unha especie de altísima torre do eu, aínda que non estea defendida como parece, por máis que non sexa transparente o seu cristal. Para min, esta é a descripción do inconsciente colectivo. O imaxinario é tan real como o real. Altísima torre do eu. Do eu que é colectivo a todas as persoas. É di, non está defendida como parece. Eu entendo, non? Risco, diría el, ostra, isto que eu lin non é moi así, pero non hai unha defensa dese colectivo máis íntimo, non? Que é un eu que é nós, que é colectivo. Por máis que non sexa transparente o seu cristal. E esta é esa idea junguiana que eu entendo que recolle Risco, de que ese inconsciente efectivamente está aí, pero nós non accedemos a el dunha forma sinxela. Isto Carl Jung explicouno amplamente. Escribe Risco: hai millóns de libros de vento nos arquivos do ar. De cando en vez baixa un e un ocioso atrápao e escríbeo. Con isto, en realidade morre, mais por cada un morto nacen 100.000. Tardei bastante en descifrar estes dous párrafos, pero hai 1.000.000 de libros de ventos nos arquivos do ar. Hai 1.000.000 de pensamentos comúns, arquetípicos logo, que están nese inconsciente colectivo. De cando en vez baixa un e un ocioso atrápao e escríbeo. De cando en vez unha persoa fai o exercicio de parar e pensar para conectar ca súa conciencia, que diría Hannah Arendt, e daquela consigue pasar un deses pensamentos arquetípicos que están no inconsciente, conseguiu pasar ao consciente. Escríbeo. E isto é moi bonito cando di: con isto, en realidade morre, mais por cada un morto nacen 100.000. En realidade morre nos arquivos do ar, no inconsciente colectivo, porque pasa ao consciente. Daquela, por cada un que morre nese inconsciente colectivo, nacen 100.000. O vídeo que escribín antes de que chegasen estes vídeos, que gravei antes de que chegasen estes vídeos, eu falo desa idea de Bourdieu de nomear as cousas para que entren á realidade social. Se eu parei, pensei, me atopei ca miña conciencia e conseguín, que diría Risco, que un libro do inconsciente do ar
pasase ao meu consciente, se eu agora o nomeo ou o escribo, que di el, e vós o escoitades, nacen 100.000 non, porque non ven 100.000 persoas, libros. Aquel pensamento do inconsciente colectivo, ao eu nomealo, cada persoa que o escoita xa o ten. Pero non ten o que eu dixen, e isto sí que é moi importante, non somos un enxamio, non ten que adherirse ao que eu digo, senón que ten o seu propio libro que nace a partir do meu. É colectivo, non? Ese libro, esa idea arquetípica é colectiva. E despois cada persoa, desde o seu mundo, desde a súa vivencia e desde a súa decisión propia de como quere estar no mundo e de quen quere ser, dálle forma a ese libro, a esa idea, para facela súa. E esta idea do enxamio, onde a xente te quere, está todo o tempo corrixíndote para que entres nunha cela, tamén é deshumanizante nese sentido, non? De non permitir que dunha idea común, dun libro dos arquivos do ar, que alguén di, nazan 100.000 e cada un o faga seu, porque sempre se busca a adhesión. Esa é outra das cousas que eu viña a facer a TikTok, que é, eu non veño dicir o que cada quen ten que pensar. Eu veño dicir o que eu pensei, para convidar a que outras persoas diso, sí, amplifiquen o seu propio pensamento e a súa propia vida. Non para que pensen como a min, non para que se anoten ao meu club de persoa que pensa mellor ca as demais. Nin mellor nin peor. O que si fago eu é pensar máis. É parar, pensar. E ás veces, un deses libros dos arquivos do ar baixa. E eu, pois non o escribo, gravo en TikTok. Non sei que pensaría Vicente Risco disto. Seguro que lle parecía ben. Penso eu.